Luís Vara pide responsabilidades á Xunta de Galicia tras coñecer a sentenza que obriga a Sergas a restituir a Enrique Temes como xefe do Servizo de Numoloxía do Complexo Hospitalario Universitario de Pontevedra, posto do que foi cesado o 15 de maio de 2019. Non sei que máis tiña que decir esta sentenza para que fose absolutamente demoledora e para que obrigase a tomar medidas expeditivas que nos pensamos que non poden ser outras que do cese inmediato dos responsables destes graves irregularidades. Porque non pode non pasar nada despois dunha sentenza como esta. O nacionalista mostrou tamén hoxe a súa preocupación ante o incremento de contagios nos hospitais. Vara cre que é fundamental revisar os protocolos marcados pola Xunta de Galicia, así como tamén realizar cribados masivos. O que quedou claro en todos estes feitos que se produciron é que fallaron os protocolos. E viuse claramente no contagio de urxencias, que o Sergas acusou o persoal de que levaron o contagio de fora, despois demostrouse que se actuara mal, que non se tomaron as debidas medidas de precaución e de prevención. Por iso, pensamos que hai que facer unha auditoría sobre as medidas de prevención que se están adoptando e analizar se hai que cambiálas e se hai que adoptar outro tipo de medidas. Por outra banda, o deputado do Bloque Nacionalista Galego denunciou o maltrato que está a sufrir o persoal sanitario por parte dos Sergas. Ademais, Vara pediu volver a atención presencial no Servizo de Atención Primaria e aproveitou para analizar tamén a situación actual das residencias. Porque non se pode esperar a que haxa 40, 50, 80, 100 contagios nunha residencia como pasou en Ribadumia, como está pasando en Mos, en Salvaterra, para tomar medidas ou para chegar á intervención destes centros. Non, aquí trátase de salvar vidas, ten que ser o objetivo prioritario, entón é fundamental anticiparse. A nivel social e económico, o deputado do Bloque Nacionalista Galego anunciou hoxe unha nova proposta que será trasladada ao Parlamento Galego. Propoñemos un conxunto de medidas, como por exemplo, un plan integral para os sectores autónomos nos orzamentos de 2021 con 200 millóns de euros, tamén unha iniciativa para pedir 30 millóns de euros en axudas directas xa agora nestes orzamentos para estes sectores, sobre todo os máis castigados, hostelería e o turismo.